9 de outubro pasado. Algún tema? Razón que acta? Votos a favor da acta? Segundo punto de orden do día, decretos da alcaldía editados entre o día 10 de novembro e o 4 de diciembre de 2025, toma de razón. Algún comentario? E seguinte punto, terceiro punto, mocións do Grupo Municipal do BNG para a construción dunha nave municipal destinada a maquinaria e vestiarios para o persoal. Sí, gracias. A ver, eu creo que é unha cuestión que é unha necesidade non resolta fai moitos anos aquí. Non fai falta explicar cal é a situación onde non é digamos, unha nave que cumpla as mínimas condicións tanto para agardar a maquinaria como sobre todo para que sirva de vestiario para os traballadores, non? As condicións son bastante lamentables a que hai actualmente. Entonces, digamos, ni siquiera prácticamente teñen un aseo onde teñen un solo, non collen no vestiario que só collen unha persona, en unhas condicións bastante lamentables, non? E entón a proposta pois segue, vai nesa liña, non? É dicir, que eu creo que se debe construir unha nave de usos múltiplos para tanto para agardar o que é toda a maquinaria, a ferramenta, todos os utensilios, é dicir, todo o que ten o Concello, como que sirva tamén de vestiario para os propios traballadores, non? Que traballan, digamos, os servicios polo exterior, que sirva que teñan taquillas, que teñan vestiarios, que teñan aseos, é dicir, que se cumplan as mínimas condicións de seguridade e higiene que eu creo que hoxe, a día de hoxe, non cumplen as dúas naves nas que hai, además está desperdigado. Entón, creo que é unha necesidade desde o punto de vista de eficiencia dos recursos incluso, e unha necesidade, digamos, para mellorar as condicións laborais dos traballadores e dos traballadores. Entón, nós simplemente o que propoñemos é eso, proceder á construcción dunha nave de usos múltiplos que destinada ao almacenamento da maquinaria, a habilitación de vestiarios e zonas de uso interno para o personal e, lóxicamente, elaborar un proxecto onde se busque a ubicación máis axeitada. Xámolo aberto porque, claro, non se trátase de buscar unha ubicación, facer un proxecto e levála a cabo. Creo que, repito, é algo que creo que todos que estamos aquí, levamos aquí un ano, vemos que é unha necesidade clara, non sei se urxente, pero unha necesidade profunda. Entón, eso é un pouco o sentido da moción e por eso a traemos, non? Nada máis. Sí, boa noite. Nós estamos de acordo. De feito, era un dos proxectos dos cales tiñamos previsión. A falta de concretar, pois, o terreo. Neste momento, cando chegamos ao goberno, vimos que sí hai necesidade desa infraestructura, desa nave, pero o que non atopamos é un terreo axeitado titularidade do Concello. As posibilidades que barallamos e negociamos, incluso, a primeira foi o parque empresarial, porque a raíz de que tiñamos que executar o punto limpo e a previsión era trasladar a ubicación do proxecto do punto limpo, trasladala ao parque empresarial. De feito, falarse ca propiedade do parque empresarial e había disponibilidade por parte dela, disposición para vender parcela. Finalmente, como sabemos, o punto limpo está suxeito a unha subvención. A Consellería de Medio Ambiente non nos aceptou o cambio de ubicación, dicir, sería un proxecto das mesmas características, pero noutra ubicación. Pois non nos aceptou o cambio de ubicación baixo a subvención, co cal, ao final, a decisión foi executalo según o proxecto que estaba previsto na ubicación que se executou, que entendemos que non é a máis axeitada, pero, era posible para poder acceder á subvención. Entonces, aí a intención era adquirir terreo para o punto limpo e para unha nave. Paralelamente, iniciamos unha modificación está iniciada unha modificación do proxecto de reparcelamento de reparcelación do parque empresarial. Basicamente consiste nunha modificación do uso de unha das parcelas ca finalidade de realizar unha permuta que está xa apalabrada, neste caso, con Galquimia.
O Concello ten ali unha parcela que, resultado, que lle foi adxudicada no seu día no proxecto de reparcelación, unha parcela que é irregular, que non ten aproveitamento práctico para equipamentos, e que sería que se permutaría, neste caso, con Galquimia, recibindo o Concello unha parcela totalmente rectangular e nunha ubicación que permite un mellor aproveitamento. Sería de uso industrial, cando a que recibirá o Concello, que hai esa modificación que está en trámite, sería unha modificación de uso para equipamentos. Entendo que hai que aproveitar as oportunidades de facerse con terreos para estes fins. O Concello deixou pasar moitas oportunidades. Lembremos, desde a operación de venta das parcelas que o Concello tiña no polígono de Bama, na Queixería. Nese momento deixouse pasar a oportunidade de adquirir parcelas aquí no polígono mediante unha permuta. Estamos de acordo en que foi positivo porque o propietario da Queixería está facendo un aproveitamento desas parcelas e foi positivo que se lle transferira a propiedade, pero púdose negociar naquele momento unha permuta de parcelas en vez de facer unha venta, polas cales o Concello recibeu cerca de 100.000 euros, dos cales non se fixo uso ou aproveitamento deles. Outras oportunidades perdidas foi no ano 21, cando o Instituto Galego da Vivenda vendeu as parcelas aí no parque empresarial. O Concello tampouco accedeu a esa adquisición. E incluso outra ubicación que tamén é posible é xunto ás piscinas, do outro lado da pista, que no seu día tamén houve unha parcela á venta que o Concello non optou a ela, non optou a compra, e que recentemente tamén se puxo a venda. Hai posibilidades de terreo. Eu creo que esas oportunidades hai que aproveitarlas cando se dan. Por lo tanto, estamos totalmente a favor. Jesús? Si, eu tamén a favor da... A favor da... A ver, nós estamos tamén de acordo co sentido da moción, basicamente, a necesidade é evidente, e o problema é determinar a ubicación, o terreno que non dispoñemos, e despois tamén habrá que establecer, fixar unhas prioridades tamén, porque efectivamente o lugar que temos ahora mismo da nave tampouco é un coste grande para o Concello. O problema é que a nave non reúne os requisitos os básicos no tema, pero bueno, quer dicir que a nivel coste tal, entonces é unha cuestión tamén de oportunidade, de prioridade, decidir en que momento, porque hai que ser realistas, construir esa parcela vai a supoñer un importe, unha cantidad importante. Eu calculo que así, sin estudio ningún ni nada, sobre entre 200 e 300.000 euros mínimo, malos costes dos terreos. E en canto a permuta que facía alusión o portavoz de Movimento, efectivamente está en trámite a modificación do proxecto sectorial do parque empresarial, e está pendiente todavía dunha autorización de urbanismo e de medio ambiente, e despois hai ese compromiso que xa tiña o goberno anterior, que nos mantemos de facer esa permuta con Galchimia, que Galchimia tampouco todavía non adquireu ten un compromiso de compra, pero todavía non adquireu a parcela a permutar, porque se non se pudera levar a cabo a modificación do plan sectorial, lógicamente non ia invertir nunha parcela que despois non podrían permutar. Entón, digo, estamos de acordo, e probablemente como paso primeiro deberemos tratar de conseguir os terrenos, e despois fixar, en orden de prioridade de investimentos do Concello, fixar en que momento, con cargo a que fondos podemos levar a cabo esa construcción. Así que, por nosa parte, estamos de acordo. Alguna... No, basicamente, por eso precisamente a moción era aberta no sentido que xa non se puñía unha ubicación, porque se sabe, teníamos unha idea da dificultade, non? Por eso, un dos puntos é precisamente o que se busque unha necesidade concreta do espacio, non? E cal é a ubicación máis aceitada. Pero a cuestión eu creo que é
que sabendo que efectivamente vai ser ten un custo considerable, vai a significar algo pois, para, non sei, nos orzamentos do Concello, eu creo que, pero non, eso non é óbvio para non empezar, digamos, co que é a levar o asunto, digamos, encauzar o asunto. E o primeiro é buscar unha ubicación. É dicir, non vale de nada falar de que é moi necesario facer unha nave, que é moi necesario, todos estamos de acordo, non? Si di, bueno, pero como non temos ubicación, como non temos terreno, pues, bueno, vamos tirando co que temos, entón, claro, nos deixamos tirando co que temos. É certo que hai unha mellora no sentido que cando digamos, os voluminosos que van para o punto limpo xa non se van a almacenar tianto, onde se cambian os traballadores, que xa era unha situación absolutamente, eu creo que era, vamos, que era insostible, pero aínda así é unha situación que é insostible, non? Entón, por sorte, os traballadores de outro estado día doxe mantéñense tranquilos, está moi ben, pero tamén en algún momento poden decir, oiga, isto non cumpre as mínimas condicións e estamos literalmente incumplindo a lei, para ser sinceros. Entón, trátase de intentar empezar e, se é necesario, buscar incluso financiación, ou mellor noutras administracións sempre é posible, non? Pero se hai unha intención e hai un traballo previo para facer, pois podese ir por esa vía de intentar buscar financiación ou de incluirla nos orzamentos para se van a elaborar ou non no goberno para o próximo ano. Esa é un pouco a idea da moción. Nada máis. Estamos a favor do tema, intentaremos estudiar esas posibilidades de adquisición. Anticipo tamén que temos intención de adquirir terrenos non só para eso, sino para outro tipo de investimentos, porque o Concello realmente carece de terreno para calquer cousa que se queira levar a cabo. Entonces, sí que consideraremos esas posibilidades de adquisición de terrenos. Votas a favor da moción? Bien, e pasamos a cuarto punto, robos e preguntas. Movimento. Sí, a ver, eu teño algunhas. Unha primeira é sobre se está claro, se hai un diagnóstico sobre cal é o orixen ou a razón dos cortes de luz que se producen aquí en Touro, ou da falta de luz, incluso faltou uns días, aí na subida de Santalla cara aquí. Eu non sei se o Concello hai algunha, digamos, algún diagnóstico, algunha causa concreta sobre por que falta continuamente a luz, porque é un problema recurrente, non? E ao pé desto, ainda que non é unha pregunta, pero vai ao pé desto, sería un rogo. Eu creo que os pasos de peóns aquí en Fonte Díaz, polo menos, están fatalmente iluminados. Eu creo que habría que darlle unha volta e mirar seguramente de mellorar a iluminación dos pasos de peóns, porque os pasos de peóns, pues, bueno, sabemos o peligro que, ainda que son as limitacións de velocidades, sabemos tamén que non sempre se cumple. E é certo que hai unha visibilidade moi escasa, e é peligro, porque a xente cruza moitas veces coa confianza de que no paso de peóns van parar os coches, e o coche para se te ve, e se vai atento. E se non se ve en algún sitio realmente, como alguén cruza con roupa negra, algún día de noite, supoñendo que o mellor se pasou algún vez, pero é certo que entón, é un rogo engadido, non? Eu creo que se debería mirar eso. Pero, bueno, a pregunta é relativa a eu iba a decir, gustaríame conocer a causa de por que fallan os alumbrados tamén, pero, bueno, temos unhas ideas. A ver, creo que somos todos conscientes de que as instalacións da maioría dos alumbrados municipales están moi deterioradas. Os anteriores adxudicatarios do servicio, xa os 2 ou 3 últimos anteriores, sempre viñeron poñendo de manifesto o deterioro das instalacións. Concretamente nestes casos, porque además, así é certo que se reiterou aquí en Touro, calle Pucho Boedo, Mourelos, que o de Mourelos xa ven de moi antigo, dun montón de fallos, aquí abaixo na Santalla, Barral e Santalla. E, bueno, hai uns problemas. Mourelos ahora mismo, por xa, como último remedio, fixos estes días están facendo unha remodelación aí, seccionando ese alumbrado en 3, e incluso cableando parte del novo, porque, a ver, é que non lle daba posto remedio, era malo para os veciños, malo para o ayuntamiento e malo para a concesionaria, porque estaban aí todos os días, a mañán e a tarde, e resulta que eso fallaba continuamente. Entonces, ao final decidiron como solución seccionar un 3, polo menos para evitar que falle todo xunto, se algún día hai un problema, cablear unha parte do tema que estaba moi deteriorado tamén o cableado, e, bueno, pensamos que iso de Mourelos vai a quedar razonablemente solucionado, e igual o daqui de abaixo da Santalla, que había tamén uns problemas aí cos equipos no cuadro de mando, que sustituíron este domingo, porque, a ver, nós estamos tamén encima dese tema, entendemos que
A concesionaria, o adjudicatario do servicio ten un contrato, ten un pliego. Xa sabemos que non se cumple o pliego, porque a ver, o pliego dice que ninguna instalación pode botar máis de 24 horas sin funcionar. Eso sabemos que na práctica é dificilísimo de llevar á práctica. Demos un montón de avisos e, de feito, esta última semana xa me mira, ou realmente se solucionan estes temas ou vamos a ter que estudiar a rescisión do contrato, porque bueno, de feito, hasta o extremo de que estuvo domingo toda a mañana aí traballando nos alumbrados, e agora levan onte, antonte, traballando no de Morelos e tal. Pero que quero dicir con isto? Quero dicir que esos son parches puntuales, pero temos que replantearnos tamén ir modificando, correxindo as instalacións dos alumbrados públicos, cuadros de mando, en algúns sitios cableado. Poño o exemplo do cableado aquí de Fonte Díaz, que deixa moito que desear, e supoño que teremos que acometelo, lóxicamente, o importe, o investimento é moi alto, teremos que acometelo por fases, determinar aquelas zonas que son máis urgentes e poñelo paso. En canto aos pasos de peóns, precisamente temos feito unha xestión en infraestructuras, a ver se nos poñen unhas señales de peligro neste paso. Foi a instancia da AMP, deste paso de peóns que hai aquí frente ao colexio, por menos señalizarlo con unhas lucecitas desos, intermitentes. Eu plantei tamén a posibilidade de se poder facer, elevar un pouquiño que o paso, eso diz que é máis difícil, pero da señalización luminosa sí que se vai a facer. E os outros, pois, estudiaremos tamén. As preguntas? Sí, a ver, teño outra. É relacionada co tema da mina. Vamos a ver, o pasado día 4 de decembro saiu publicado no DOCA unha subvención a Cobra San Rafael de 112.000, casi 113.000 euros, non? Unha serie de cuestións. Entón, se miran así por encima as bases desa subvención, que son as bases son as de febreiro, de que para ter dereitos a subvención as empresas teñen que realizar actividades reguladas na Lei de Minas do 73 e que conten co título de carácter administrativo que resulte preceptivo para o desenvolvemento desas actividades. É dicir, digo isto porque nós creemos que darlle unha subvención a Cobra San Rafael, unha subvención, unha empresa que, digamos, que ten como actividade unha actividade mineira que non está realizando porque non ten ningún tipo de autorización, nos dudamos moito da legalidade disto. Entón, a pregunta, aínda que a empresa parece ser que comunicou despois que iba a renunciar voluntariamente, o cal xa nos parece incrível, voluntariamente, non? Entón, a pregunta é, porque ademais, perdón, antes, outra cuestión, depois falo a pregunta. O ano pasado, estas mesmas subvencións, a empresa pideu unha subvención en total de 217.000 euros, números redondos, e as bases creo que serán prácticamente as mesmas. Entón, e non temos constancia de que a empresa dixera que iba a renunciar. Entón, a pregunta é se o Concello, que además que aí atrás salía que se puñera en contacto, que iba a contratar ou que iba, digamos, a ter como asesora neste tema unha abogada de moito prestixio, non sei, que está moi ben. A pregunta é se o Concello ten previsto recurrir esta axuda para estudar a legalidade desta axuda. É dicir, como é posible que unha empresa poida optar e se lle conceda unha subvención unha empresa que ten unha actividade que non está realizando porque non ten ningún trámite habilitante para realizar esa actividade. E nos parece que realmente iso, outros doutores ten a Iglesia, pero legal non o parece, porque non cumple as bases. Entón, esa é un pouco a pregunta, se o Concello vai quedar parado ou vai realmente mirar, a ver se realmente se cumple ou non se cumple, porque estamos falando de cartos públicos. Eu vi na prensa, como dices, vi na prensa que a empresa, que me chama moita atención, en todo caso, renunciará á posibilidade de solicitar, porque non a ten concedida, polo que eu... Non, sí, ten a concedida. Ten a concedida? Está concedida do 4 de decembro. As bases son de febreiro, e a concesión é do 4 de decembro. Sale no DOCA concedida con San Rafael, e outros momentos. Esas son todas axudas a empresas mineiras para diferentes actividades. Claro. En canto, ademais, non sei, Darío, Concelleiro de Medio Ambiente. Podes, é dicir, encantado de trasladar isso. É dicir, entendo que a tramitación desa axuda é autonómica, entendo que o Concello non ten ningún tipo de competencia, pero é dicir, se me podes, trasladar ao alcalde que me remita a min a proposta por escrito de trasladarlle á abogada, trasladamos sin ningún problema. Me parece bastante. Estamos falando este ano que a empresa, repito, se remato, dixo que iba a renunciar voluntariamente, porque por retraso das autorizacións administrativas. E eu pregunto, hombre, primeiro, voluntariamente, dificilmente renuncia alguén a unha subvención que xa tes concedida, pois senón non a solicitas. Segundo lugar, é que o ano pasado non recibiches 112.000, é que recibiches 217.000 euros.
e eu non vi en ningún sitio que renunciares. Entón, eu teño moitas dúbidas desa cuestión, porque eu dudo moito que cumpra a legalidade. Entón, é un pouco mirar a ver que está pasando aí. Esa é a cuestión. Bueno, non hai problema para eso, sino un problema. Sí, por suposto. Vale, logo unha terceira moi rápida, tamén. Relativa a esa resolución do contrato de mutuo acordo para a empresa que iba a redactar os proxectos de dirección de obra e de coordinación de seguridade e saúde, non? Pasou aí porque ainda que pon aí que porque aumentaron os tipos de obras que ten que facer, a empresa non. Cal é a razón pola cal se resolve ese contrato? A ver, a razón pola que se resolve ese contrato porque a empresa dice que a vista da retribución que ten que non pode redactar proxectos por ese volumen que lle estamos encargando. E é unha cuestión de incapacidade, que non son capaces, que eso non é o que eles habían interpretado a hora da adjudicación, da participación na licitación do contrato, que se lles había falado de con moito 1 millón de euros e tal, e claro, lóxicamente agora cos proxectos da agua, proxectos dos 2 plas adicionales e tal, parece ser que se habían desbordado, bueno, non parece ser que se habían desbordados, porque non nos daban entregados proxectos. De feito, no adicional 3 tuvemos que facer uns proxectos de pavimentación, porque resulta máis fácil de facer que os outros. E entón, anta negativa de que a empresa decía que non, co contrato que tiña, que non podía ter esa dedicación que nos lle pedíamos, pois chegamos a ese mutuo acordo de rescisión do contrato. E ele manifesta que é incapaz de facer ese volumen de proxectos que lle pedimos e nos tampouco nos pode paralizar a actividade municipal porque dice que non nos dá redactado. Entón, a outra opción era entrar en penalidades, pero estaríamos sin proxectos igual. Non pode ser que pasen estes 2 proxectos adicionales, por exemplo, que cos da agua igual, para redactar tantos proxectos de agua da piscina, os que se meteron no adicional 3, que nos vimos, tuvemos que, con unhas presións tremendas, e ao final optamos por a solución, creo que máis positiva para as dúas partes, que era rescindir o contrato. E fixose de mutuo acordo para facilitar a tramitación, axilizala e nada máis. Que alternativa vai haber agora para cambiar? Pois nada, para sacar a legislación, pero con un pliego xa máis axeitado as necesidades reales do Concello. Porque, a ver, aquí tamén hai un problema tamén que hai que poñer en evidencia. Hasta aquí, un porcentaxe altísimo dos proxectos eran pavimentacións. Os proxectos de pavimentación non teñen unha complexidade técnica, pero claro, se empezamos a pedir temas de arquitectura, se empezamos a pedir temas de, pois lóxicamente, escápaselles a dedicación que teñen que ter de personal e de técnicos e todo. Eu entendo tamén que, ainda que nadie obligou a suscribir o contrato, que se tiñan que haber lido o pliego ben, pero bueno, a ver, a realidade a veces é a que é, e eles víanse incapacitados de asumir a redacción de proxectos. Entón, ahora, a maior brevedade, sacaremos outra vez a concurso e xa adaptando os pliegos ás necesidades reales do Concello. Mais? Jesús? Preguntas? Non? Unha pregunta máis? Moi ben, pois dado que non hai máis preguntas, levantamos a sesión. Boa noite.